Venme a mirar os calabacíns. A máis tiño aquel que encontrei ainda por último no medio das romaneiras. Mira que bonitos. É que tes, escoita, ela garda todo no bolsillo, que un pixejo. Mira, Abre aí, enséñalle aí á xente que non Sí. sabe o que é. non saben que é, tampouco, non sei, é. Que cousa bonita para poñer así na mente. Onde se pon este lado? Mi madre, mira que cousa bonita. Bueno, que esta ou roupa? Home, claro que estás. Este, con cariño. E dulzura. Por iso vos digo que os calabacíns teñen que estar entutorados, porque así quedan sempre colgando, quedan no aire, Mira que quedan cousa bonita. sanos, e as follas non están nunca en contacto co chan. Mira Si non o irio, acábanos con eles. Mira aí. Mira. Logo xa, cada me mira. chame, xa reconoce todo. Ves? Entutorar os calabacíns para min é o importantísimo. Home, claro. Canta, ala. Ala, Ala, veña, vamos pasar para e traballar, vai, vamos para traballar.